De impacto ambiental favorable que hoxe a Xunta de Galiza xa publica no diario oficial do noso país. Eu, sobre esta cuestión, o primeiro que quero decir é que se consuma a traición do señor Rueda a Galiza, que pon por diante os intereses dunha multinacional e que pon en risco pois non só a 8.000 postos de traballo que viven do mar e da terra, tanto na comarca de Ulloa como na ría de Arousa, sino que pon en risco, eu creo que o propio desenvolvemento económico do noso país. Está poñendo unha bomba ambiental no corazón de Galiza e, desde logo, a nós parécenos unha tremenda irresponsabilidade e tamén unha traición á cidadanía deste país. Vemos que lle importan máis os intereses dunha empresa portuguesa que o que lle está dicindo á cidadanía galega. En segundo lugar, vemos que aquí se consuma o que nós xa dixemos, que estamos ante unha decisión política que se viste de carácter técnico, pero o goberno do Partido Popular desde o primer momento deulle todo o aval a este proxecto. E temos aí a propia conselleira de Industria que antes de que se coñecera o proxecto xa decía que era un proxecto redondo desde o punto de vista da sustentabilidade e que, polo tanto, tiña todos os parabéns da Xunta de Galiza. E o máis grave é que vemos como se puxo en marcha toda unha serie de actuacións destinadas a chegar hasta este punto e, desde logo, pois, nós o que temos claro é que este non é un proxecto que vaya a beneficiar a Galiza, ao contrario, é un proxecto que hipoteca o noso futuro. E este, por lo tanto, tamén é o momento da cidadanía. Creemos que quen pode frear este proxecto é a mobilización cidadá e facemos un chamamento a que todas as persoas que queremos defender un futuro de progreso para Galiza, pois nos mobilicemos nos actos que se están convocados por parte das diferentes plataformas para decir alto e claro que en Galiza queremos industrias sostibles e que, por lo tanto, non podemos avalar que se nos impoña unha macrocelulosa contaminante no corazón do noso medio rural, porque sabemos que isto vai a significar unha hipoteca para o futuro e nós non lle queremos deixar hipoteca.